pouco, se quero se con títulos, se quero se con títulos. Compostela esta noite non nos dedicamos, que se nos faga sempre de día. Quero darvos as grazas a todas as persoas que facedes parte deste proxecto e que fixestes parte en algún momento e sobre todo a todas vós, as que escoitades as cancións, as que as cantades, as que vindes aos concertos e apoiades a música ao vivo, porque sen vós isto non ten sentido e aquí o único que importa son as cancións e a música, así que moitas grazas por facelo posible.